Alberto Varela e o director do Instituto Galego do Viño, Xoán Canas, presentaron este venres a oitava edición dos Premios Magnum do Viño Galego, que este ano se outorgarán na capital arousá. Y poder traer este año la edición, la octava ya edición de los Premios Magnum del mundo del vino en Galicia, probablemente en la actualidad los premios más prestigiosos que hay de vino aquí en nuestra comunidad. Y bueno, pues era un placer poder compartirlo este día con Villagarcía. O xurado concede estes galardóns en oito categorías, entre as que se atopan o Magnum honorífico, que se lle concede a unha destacada personalidade pola súa contribución en prol do viño galego. Como novidade, nesta edición dos Premios Magnum incorpórase tamén un novo galardón, o Magnum ao mellor tratamento do viño galego fóra de Galicia. Vale, pues nosotros hacemos ocho categorías distintas, que son Magnum al mejor vino gallego, Magnum al mejor vino revelación, Magnum a la mejor bodega, Magnum a la mejor iniciativa de enoturismo, Magnum a la mejor labor de difusión, Magnum al mejor sumiller en el tratamiento del vino gallego y Magnum al mejor tratamiento del vino gallego fuera de Galicia. Esta es una categoría nueva que hemos integrado este año y donde competirán varios restaurantes con 3 y 2 estrellas Michelin de España. Y luego, por último, un magnum honorífico que entregamos cada año a una persona distinguida por su trayectoria y, bueno, avalada pues, por muchos años de esfuerzo, trabajo y dedicación al mundo del vino en Galicia, ¿no? Nomes coñecidos da contorna como Xoves de Kodax, Pazo de Rubianes ou Videa Fest, entre outros, optan por alzarse co máximo recoñecemento nas súas respectivas categorías. O alcalde de Vilagarcía recoñeceu a importancia da celebración de eventos deste índole na vila. Por haber tamén pensado en Vilagarcía para coller uns premios tan importantes no mundo vitivinícola como son estes premios do viño de Galicia, que vai a convertir eses días a Vilagarcía en unha referencia. A entrada será libre ata completar aforo e celebrarase na Praza de Abastos de Vilagarcía o vindeiro 25 de novembro á 1:30 da tarde e non será ata as 5 cando abra a segunda feira independente do Viño Castes.